descanso é unha parte, é un paso que me axuda como a descansar dentro do baile. Neste caso, na muñeira que vamos a bailar despois, non está esa parte de paseo, pero sí facemos ese paseo como final do baile para facer unha mostra do que é o paseo, que vos despois podedes combinar de diferentes maneiras. Podedes sustituir unha parte de volta e meter ese paseo no medio si con eso descansades un poquinho máis. Ese paseo ou ese descanso, en que consiste? Simplemente é andar 3 pasos alternos hacia un lado, 3 pasos alternos hacia outro lado. E simplemente conto. Si vou hacia o lado dereito, que é a vosa esquerda, si vou hacia o lado dereito, empezo co pé dereito que corresponde ao lado. Si vou hacia o lado esquerdo, que sería o vosso lado dereito, vou co mismo pé que corresponde hacia o lado que empezo a andar. Neste caso, se empezo hacia a miña dereita ou hacia a esquerda, empezaría dereita e corresponde ao dereito. Entón, conto 3 pasos. 1, 2, 3, e ao facer o terceiro, levanto a outra perna para empezar a camiñar para o lado contrario, para o lado esquerdo. Entón, empezo a contar. 1, 2, 3, arriba. 1, 2, 3, arriba. 1, 2, 3, arriba. Este paso pódese facer precisamente como un paso de descanso cos brazos abaixo ou os brazos arriba. Vale? Tedes as dúas opcións. Moi sinxelo, que podedes utilizar no medio. En vez de facer unha volta co picado ao redor, pois sustituídes este paseo polo picado. Fágano de espaldas para revisades o desplazamento. Lembrarse, se empezo hacia o lado dereito, corresponde ao pé dereito. Se empezo para o lado esquerdo, corresponde ao esquerdo. Entón, lado dereito. 1, 2, 3, arriba. 1, 2, 3, arriba. 1, 2, 3, arriba. 1, 2, 3 e arriba.